A titular de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, visitou esta mañá o Peirao de Palmeira despois das obras de remodelación levadas a cabo, nas que a Xunta de Galicia investiu preto duns 700.000 euros, en base a un proxecto deseñado pola Fundación RIA, que preside o afamado arquitecto británico David Chipperfield. Este proxecto é realmente un testimonio da colaboración entre Xunta de Galicia, Concello, Portos, os alcaldes, as asociacións, organizacións. Na visita, na que estivo acompañada polo propio Chipperfield, a conselleira destacou a actuación realizada, que permitiu a creación dun espazo medioambientalmente sustentable e integrado na contorna, que responde ás necesidades tanto dos usuarios do porto como tamén da veciñanza en xeral. Sabedes que até o de agora, tiñamos un muro que non permitía o que a visión da ría sí, a visión do mar, e dende a Xunta de Galicia o que pretendemos a través de arquitectos de renombre, como pode ser o caso de Chipperfield, pero tamén co resto dos arquitectos que son moitos que traballan con nós, esa interacción entre o que o mar e os povos. Ángeles Vázquez puxo énfase en que esta será precisamente unha das prioridades da Axenda Territorial de Galicia, un documento que está a ser elaborado pola Xunta, que busca apostar por un modelo urbanístico respetuoso co medio natural, seguro e accesible, tal e como se establece tamén na Axenda 2030, asinada por Nacións Unidas. A Axenda Territorial de Galicia que ven a ser a base do futuro pois de a ordenación de Galicia, esa base na cal se teñen que fixar pois os técnicos, os construtores, os arquitectos, os concellos, de maneira que sigamos pois pola vía que comenzamos xa hai anos, que esa ordenación que nos poña no mapa a nivel europeo.